Bos días, estamos aquí hoxe ca profe Nieves, profesora de castelán. Na que a vamos entrevistar porque marcha do colexio. Ben, empecemos, a ver. De pequena querías facerte profesora ou querías dedicarte a outra cousa? De pequena non sabes o que queres facer, o sea, que nin idea. Soy moi galega, ao final. A ver, por que deciches facerte profesora? O de profesora surdeu da facultade. Unha vez que acabas, non has que facer, entón as poucas posibilidades que tes, ou seguir traballando ali, e facer un doutorado, e quedar na facultade, que iso tes que ser moi inteligente, ou senón, profesorado. Non hai outro plan. Home, tamén marcou unha nota de selectividade, que me saiu moi ben literatura. Como sempre me gustou o inglés, pois ben. Cantos anos levas no ensino? 16, digo que tiven que botar a conta. 9 en Huelva, e levo aquí 7. Xo que levabas máis en Andalucía. Donde impartiches clases por primeira vez? En Huelva, nunha sustitución de 21 días. En que lugares deches clase aparte de Caldas? En Galicia, en Narón. En Andalucía, decirvos, non vai ter moito sentido. E gustouche dar clase neste colexio? Clase, sí, en ocasións. Por que? Des que depende das clases, o sea, cada ano atopas un curso bo, que podes dar a clase en silencio, eu preciso, senón non me relaxo, non me circula a mente ben. Entón, son cursos moi contados. A lo mellor, eso, dun ano hai un, dous, como moito, hai uns días das mellor, outros peor, outros é imposible. E como tampouco hai facilidade de, mira, Pepito, sal, pois temos que aguantar. Non poderías facelo, Que é o que pensas cando estás a punto de tirar a toalla con algún alumno? Cando estás a punto de tirar a toalla non pensas. Pensas o día seguinte, por que non faría, por que non me calaría, por que non sei que. Pero no momento é moi difícil, claro, depende das circunstancias, do caso, o que este pasando nese momento, se o resto está atendendo ou non está atendendo, é moi difícil, Que che gusta deste colexio en especial? El alumnado, pero o alumnado como persoa, máis que como estudante. Como estudante, contaos. Como xente, boa xente, sí, moi ben. Nese sentido estou encantada. Por eso, é a única cousa que podo dicir que me dá pena de irme do colexio. Porque, xa che digo, o vosso curso, por exemplo, este ano estou feliz. Porque entras e xa un silencio, un respeto, entón, moi ben. Entón, claro, hai cousas que dices tú, teño un alumnado este ano, o sea, aquí hai un alumnado como persoa moi bo. En Galicia estuve traballando en Narón, pois tiña un curso que o día anterior estaba mala pensando que tiña que dar clase ali. Eso non me topei aquí. Entón, nese sentido, moi ben. Por que te vas de Alfonso? A ver, hai razóns persoais, a distancia todos os días me moito, e pois tamén hai cuestións máis profesionais. Non estás cómoda por cousas que pasan, por cousas que ves. Entón aí hai un cúmulo que dices tú, non estou a gusto, e se podo, canto máis pronto pode irme, me vou. E claro, surdeu que este ano se facilitaron as cousas de alguna maneira e poño pés en polvorosa. Podemos dicir alguna vez esos aspectos profesionais? Desde que levo aquí, a disciplina se leva, pero gran parte do profesorado de secundaria non estamos de acordo, queremos máis agilidade, máis rapidez. E depois hai casos de nenos que ves aí castigados un día tras outro e dices que este neno xa tiña que estar traballando de outra maneira, non? Entón, sí, hai cousas aquí que non... A veces tamén comentarios que fan os profesores que parece que falas ca parede. Son eso, cuestións nosas que non son para levar a un alumnado, non? Entón, sí, aí hai infinidade. Botarás algún profesor en especial cando te vayas? Se botaré de menos. Sí. A ver, sempre tes compañeiros que te levas moi ben. Eso está claro. E tamén ves que compañeiros que traballan moi ben, que te dan tamén algunha lección de como levar isto a cabo. Tamén, non sei, algún traballiño que faz en conxunto tamén está moi ben.
pero, eu te digo, hai certas cuestións que mellor. Podes contar algunha anécdota curiosa que te pasou neste cole? Mira que pensei en cousas, pero non hai maneira. Home, alguna vez que tuve cambias de pelo, de peinado, e entón era, pum, a marabunta. Entre comentarios, non sei que, non sei quanto. Pero así curioso non recordo. Home, quizás ser unha vez a patinar, cando estábamos no autobús, temos que dar volta, porque habían anulado a actividade. Pero, se che dixo, pouco máis. Eras boa nos estudos? É dicir, que daranche algunha. A ver, fun mala, malísima, de sexto a octavo. Porque estás aí no sexto, o que sería primeiro, segundo de secundaria, da ESO, e os dous últimos cursos de primaria. Tes aí unha etapa que non sabes moi ben por onde tirar, entonces era moito de ler cómics ou revistas, o que pudera topar no libro, e miña nai toda orgullosa porque eu estaba estudando e me pasaba horas lendo. Entón, claro, e depois algunha asignatura que non che iba, algún profesor que tampouco tal, que non entendías, entón houve aí uns anos que fatal. Pero, bueno, despois cambias, porque é eso, a madurez, ou a xente con a que te atopas. Tamén repetín algún curso e tamén me serviu de estar con xente que traballaba. Entonces, desto que tira por ti, sigues con eles. Entón, nese sentido, moi ben. Sí. Crees que os alumnos do Alfonso son bons en lingua castelá? No. Pésimos. Pero porque non estudan ou... Sí, es que aí está a falta de traballo. A ver, eu penso que neste centro o horario que tedes é matador. Está moi mal. O sea, 2 tardes de 3 horas aquí, pensas cando poden estudar, entón é moi difícil compaxinar as poucas horas que tedes a semana. Entón, claro, entre eso, que tedes 11, 12 asignaturas, que non. Despois a xente tampouco lee, tampouco os exercicios non é a primeira vez que nunha clase a mellor 3 mostrar feitos. Se non hai hábito, non podes ir ben. Entón, claro, na lingua, fatal. En que contribuou este centro á túa formación profesional? Pouco. Porque realmente este ano non houve ningún curso. Outros anos aproveitei cando si se fixeron cousas de tecnoloxía, de informática, que estou pez. Entón, claro, todo o que te axuda a mellorar, pois moi ben. Tamén coincidiu os cursos que fixeron de avalar, se fixo solo a fai 2 anos ou 1 ano, eu non estaba, por circunstancias persoais, eu estou agora que de avalar non teño nin idea. Entón, claro, te esperas que este ano houbera outro curso, non houbo, entón... Estás así? Entón, claro, necesito esos cursos ou máis tarea. No outro centro que estive, sí, aí sí surdiron varios proxectos que levados a cabo. Entón te formas. Pero aquí non. De que é o que máis che gusta e o que menos che gusta deste traballo? A min gustame estar cos rapaces. Si podo, as clases as levo, si podo, como nas vosas, que en un momento dado podes falar de outra cousa, e non pasa nada, logo continuas ca tarea, entón nese sentido moi ben. Pero, despois que máis? Me gusta que os nenos avancen, que podamos compartir, pois, me gustou este libro, non me gustou, que tamén me gusta moito as opinións deles, nese sentido. E que sei, a mí me gusta me dar clase, entón, é o que fago. Non hai nada que che desagrade? Sí, en algúns casos, cando tes un alumnado que non te responde, que che forman as de San Quintín, que perxudica os demais compañeiros que si queren traballar, entón aí já me desmorono. E iso é habitual bastante neste centro. Vale. Eu sei, xa te digo, depende dos cursos, tengo que mandar calar, no momento que consigue sempre hai algún que a fastidia, entón... Eu te digo, basicamente neste centro a disciplina, eu pediría aínda máis. Da que xa hai, sí. Considero que hai moito perdón misericordioso, podemos dicir. Bueno, pois moitas grazas. De nada. Esperemos que volvas de visita. De visita. Ou que volvas aquí a dar clase. Non me toque un mozo por aí.